Empezamos, non? Bueno, bons días. Como sempre, rematada a reunión do Consello da Xunta, paso a dar conta dos asuntos máis importantes. O primeiro, ten que ver co turismo, coa excelente temporada turística que vivimos neste ano 2023, ainda non rematou. Diso hai este acordo, que ademais é continuación da que tivemos o ano pasado coa recuperación, cifras que xa coñecen, para manter as moi boas cifras que estamos tendo agora que está a piques dentro dos días de rematar o Brao como estación, entramos nun outono que agardamos que sexa tamén, dentro do punto de vista turístico, unha tempada, unha estación do ano no que se manteñan estas cifras. Todo indica que vai ser así, sobre todo co turismo que ven de fora, o que nos están dicindo, co Camiño de Santiago como gran marca de referencia, e o que pretendemos é manter esa tendencia iniciada co bono turístico hai 3 ou 4 anos cando avanzou, hai 3 anos cando empezou todo o que ten que ver coa recuperación tamén do turismo interior. O bono turístico no seu momento tivo unha especial importancia, así recoñeceron todo o sector, os profesionais que se dedican ao turismo en Galicia, para que os galegos foran os primeiros que recuperaran o movimento, despois veu todo o demais, e, polo tanto, unha experiencia de éxito, é dicir, é certo que xa con modulacións e con cambios sobre a concepción inicial volvemos a reeditala e, polo tanto, os acordamos lanzar unha nova edición do bono turístico para impulsar o turismo interno, o turismo dos galegos e das galegas en Galicia, fora da temporada alta, por así decirlo, e, polo tanto, dende mediados de outubro ata o 25 de decembro, aqueles que queiran descargarse este bono terán a disposición ese 1 millón de euros que pon a Xunta de Galicia para esta nova edición. Cada bono vai permitir obter un 40% de desconto nos servicios no que viña permitindo a toda agora, servicios de alosamento turístico, agencias de viaxes, ata un máximo de 100 euros que serían aportados pola Xunta de Galicia. Por tanto, estamos falando de un financiamento dun 40%, 10.000 bonos turísticos que o noso cálculo, vendo a experiencia de outros anos e vendo a porcentaxe que teria que aportar cada solicitante, é que supoña que se movan 3 millóns de euros en gasto interno, gracias a este bono, probablemente sexa moito máis, pero 3 millóns de euros mínimo en gasto de turismo interno, agora que remata a temporada alta de turismo. Por lo tanto, entre outubro e decembro, haberá moitos galegos que, apoiándose a este bono, poidan facer turismo na nosa terra. A proposta da Consellería de Medio Rural, cambiando de consellería, hoxe aprobamos un acordo moi importante para un sector clave da nosa economía. Move cada ano factura 2.500 millóns, estou falando de todo o que ten que ver coa madeira, co sector da industria forestal relacionada coas plantacións e todo o que ten que ver coa nosa riqueza madeireira, e hoxe o que aprobamos foi autorizar a contratación dun plan estratégico da industria forestal madeira, é dicir, aprobar a redacción do que ten que ser a folla de ruta, unha vez rematados todos os inventarios forestais que eran necesarios para poder facer agora esta estrategia, terá que ser a folla de ruta nos vindeiros anos para promover unha industria forestal que sexa máis innovadora, máis competitiva e máis digitalizada. Imos facer este plan estratégico en colaboración cos directamente afectados e cos que realmente coñecen o sector, que son o Clúster da Madeira, en primeiro lugar, a Federación Empresarial de Aserradoiros de Galicia e a Asociación de Empresarios de Primeira Transformación da Madeira de Lugo, que en estes temas son especialmente activos. Hai moitos obxectivos, pode dicirlle 3 fundamentais. Primeiro, garantir que haxa unha oferta estable de produtos axeitada á demanda crecente que se está producindo, poder planificar todo o que ten que ver con industria con principio de todo, que cos recursos forestais que lle dan razón a todo o que ven despois e que sexa unha xestión sustentable, de acordo co Plan Forestal de Galicia, e tamén crear todos os sistemas de cooperación e alianzas en toda a cadea para fortalecer o sector. Seguindo no sector primario, cambiando de consellería, hoxe aprobamos destinar 2,8 millóns de euros a proposta da Consellería da Mar para adicalos a axudas que incrementen a competitividade do sector da acuicultura. Con estes 2,8 millóns de euros, a idea é que máis de 100 proxectos, a maioría, ademais, vinculados ao sector da acuicultura por excelencia en Galicia, que é o que ten que ver co cultivo do mexilón, máis de 100 proxectos, como decía, reciban financiamento. Estes proxectos poden estar presentados por confrarías de pescadores, por bateiros,
por empresas de acuicultura, non só de Mesilón, pero xa digo que serán as maioritarias, e o apoio pode chegar ao 50% dos custos. Por lo tanto, estamos falando de casi 3 millóns de euros e, por lo tanto, mobilizarán un investimento mínimo de 6 millóns de euros. Para que se poden dirixir estas axudas? Pois para todo o que sexa potenciar a acuicultura en Galicia, incrementar a cantidade e a calidade da produción, mellorar a seguridade dos traballadores que se dedican a este sector, mellorar a eficiencia enerxética, son custos importantes nesta actividade tamén, implementar o uso de fontes renovables. Non é a primeira vez que se convocan estas axudas, levan dende o ano 2016 e casi 40 millóns de euros investidos dende ese momento, en que empezaron a lanzarse. E outra axuda importante, a proposta tamén da Consellería de Mar, é a que se levou a Consellería da Xunta de Galicia a autorizar 18,4 millóns de euros para apoiar as actividades que realicen os GALP, os Grupos de Acción Local do Sector Pesqueiro, actividades, proxectos que dinamicen a economía das localidades costeiras, onde está a actividade relacionada co mar. Son 8 os GALP, os grupos de acción local que se van beneficiar destas achegas. Poderán, unha vez tomados o acordo en Consello da Xunta, empezar a presentar os seus proxectos e terán a mesma finalidade que estes últimos anos, que creen emprego, que fomenten o relevo xeracional nas actividades relacionadas co mar, seguir fomentando a incorporación da muller ao sector pesqueiro, ao sector do mar, e tamén apostar pola innovación en todo o que ten que ver coas industrias do mar. Xa levamos, neste último período operativo, apoiados máis de 700 proxectos, casi 40 millóns de euros investidos, e por dares algún exemplos de proxectos anteriores visibles, pois o que permitiu acondicionar a lonxa de Porto Novo en Sanxenxo para uso turístico e comercial, as iniciativas para transformar os residuos mariños pois, por exemplo, en elementos de bisutería e sollería, e sistemas para mellorar a comercialización das algas galegas e aproveitar, ademais, o tirón internacional que teñen estes produtos en moitos mercados. Cambiando de Consellería, a proposta da Consellería de Sanidade, hoxe aprobamos a primeira experiencia de compra centralizada de material destinado á cirurxía cardíaca nos hospitais galegos. Son 16 millóns de euros para os servicios de cardioloxía dos diferentes hospitais e, en concreto, para todo o que ten que ver o material que se emprega nas operacións de corazón, catéteres, dilatadores, cánulas de perfusión, todo aquilo que é necesario para as cirurxías cardíacas, 16 millóns de euros, primeira vez que se fai compra centralizada para todos os servicios de cardioloxía, e o cálculo é que isto permite un aforro non inferior a un 5% do investimento total. A proposta da Consellería de Educación, hoxe acordamos que sexan 840 centros educativos os que participen este ano no plan de mellora das bibliotecas, que son 25 centros educativos máis dos que participaron na edición do ano pasado. Este é un plan que leva moitos anos funcionando e que permitiu que a día de hoxe as bibliotecas escolares en Galicia sexan un referente estatal. O 80% dos colexios forman parte destes plans de mellora. Este ano 2,3 millóns de euros, para 840 centros educativos. Estamos a cabeza, somos referencia a nivel estatal en competencias digitais, en formación e igualdade nestas bibliotecas. Dese 2,3 millóns de euros, 1,5 se van a dedicar a renovar instalacións, actualizar ofertas de actividades, adquirir máis fondos bibliográficos e o resto outras actividades relacionadas tamén sobre todo con competencias digitais. Non son estas as únicas iniciativas que ten a Xunta de Galicia para fomentar as bibliotecas escolares. A Radio na Biblio, en 200 centros educativos, é outro exemplo do que estamos facendo fora deste plan de mellora. Os clubes de lectura, 450 centros educativos en Galicia teñen clubes de lectura apoiados pola Xunta de Galicia, ou o programa Lectura en Familias, que favorece a participación das familias en actividades das bibliotecas escolares. Complementan, este plan LIA de lectura, información e aprendizaxe nas bibliotecas escolares galegas, que este ano vai chegar a 840 centros educativos e vai supoñer 2,3 millóns de euros de investimento. Outro acordo no eido educativo é o que ten que ver dentro da potenciación clara, aposta decidida pola formación profesional que está facendo a Xunta de Galicia. Este ano poñemos en marcha un programa novedoso
que vai permitir que alumnos de formación profesional que estén en centros educativos galegos poidan desenvolver proxectos tecnolóxicos que teñan unha relación directa co tecido empresarial galego. Isto entronca con toda a estrategia da FP Dual. O que pretendemos é que todas esas solucións que durante os cursos escolares no centro de FP se atopan para que teñen unha incidencia clara, que poden solucionar retos e problemas que teñen os sectores productivos galegos cos que esas ensinanzas de formación profesional se relacionan, é dicir, solucións concretas e utilizables, e tamén novos servicios tecnolóxicos que durante a actividade dos alumnos poidan aparecer, se poidan xerar, se poidan consolidar. Bueno, pois todo iso hai que darlle forma, hai que permitir que teña unha aplicación que sexa coñecido polos empresarios, que teña tamén un aproveitamento para os alumnos que os diseñan e que moitas veces os inventan, e, polo tanto, queremos fomentar todo isto. Para iso este programa pioneiro, 1,5 millóns de euros para que 2.000 alumnos e 400 profesores en 100 centros de FP en Galicia se poidan acoller a este programa. Son centros que, xa digo, que realizan actividades de investigación, contan con viveiros de empresas relacionadas coa FP Dual, con aulas de emprendemento. Todo isto se vai canalizar a través do Centro Galego de Innovación de Formación Profesional, que está en Ourense, que vai facer un pouco de polo tractor e aglutinador, xa digo, unha experiencia nova que surde a raíz das moitos avances e de moitas descubrimentos prácticos, ás veces para procesos industriais, pequenos descubrimentos, outras veces con bastante máis trascendencia, que vemos que se fan todos os días aplicacións novas, todo o que demostra o enorme nivel que teñen os nosos centros, a motivación dos alumnos, a conexión coas empresas, e todo isto queremos darlle forma neste programa de 1,5 millóns de euros, onde ademais teremos un especial cuidado en todo o que ten que ver cos dereitos de propiedade industrial dos proxectos xerados o abeiro deste programa. Por tanto, haberá un protocolo de protección específico, xa que son os alumnos, os profesores nestes centros, os que discurren estas solucións, e, polo tanto, tamén hai dereitos de propiedade industrial, os que estaremos moi atentos para preservalos e recoñecer ese dereito. Outro acordo, o terceiro en materia de educación, a proposta da Consellería de Educación, que ten que ver a publicación, despois de autorizalos o Consello da Xunta de Galicia, da guía para o desenvolvemento do Plan de Benestar Emocional para a comunidade educativa en Galicia. Coidar o benestar e a saúde mental dos rapaces é un obxectivo prioritario para a Xunta de Galicia. Xa hai moitas accións neste sentido, e agora esa guía as sistematiza todas e se pon a disposición de toda a comunidade educativa. Os obxectivos son varios e moi claros. Primeiro, avanzar, por suposto, na prevención de situacións de dificultade emocional, pero tamén identificalas, saber identificalas cando se produzan, evitar que vaya máis alá e que poida convertirse nun problema de malestar emocional moito máis grave de solucionar para os rapaces e os alumnos que o padezcan. Tamén actualizar as medidas incluídas no Plan de Benestar Emocional, decía que xa hai moitas medidas en marcha, sobre todo para adaptarlas á realidade que os centros educativos están vivindo logo da pandemia, e tamén facilitarlle ferramentas aos centros educativos para que saiban como afrontar os problemas de malestar emocional que vayan surdindo nas aulas. Esta guía, por lo tanto, inclúe consellos para os membros da comunidade educativa, exemplos prácticos de posibles situacións que podan darse nas aulas, como decía antes, saber identificalas, saber previlas, e estrategias para saber desenvolver as competencias emocionais para solucionar estas situacións. Este plan se engloba dentro da estrategia sobre o benestar emocional nos centros educativos, que decía antes, 3,4 millóns de euros estamos adicando en total. Esta guía o sistematiza todo, e por darlles algún exemplo máis, pois todo o reforzo que se ten producido neste curso das unidades de acompañamento e orientación familiar, xa son o dobre que hai dos cursos, hai 71 nos centros educativos de Galicia, a desplegamento progresivo da figura do coordinador de benestar e convivencia que debe existir en cada centro, e tamén programas como Emociónate, que busca mellorar as competencias socioemocionais da comunidade educativa. Xa digo, son moitas accións que xa están en marcha para unha situación que debe ser tomada moi en serio nos centros educativos, e que esta guía intenta sistematizar e poñer a disposición de toda a comunidade educativa. Último acordo, a proposta da Consellería de Infraestructuras é o que nos levou a aprobar hoxe o proxecto para construir a terminal de autobuses da Estación Intermodal de Lugo, 13,7 millóns de euros. Isto ven de un convenio que se asinou no mes de marzo entre Adif,
o xestor de infraestructuras ferroviarias, o Concello de Lugo e a propia Xunta de Galicia, donde para construir tanto a estación de tren como a estación de autobuses se acordou que a Xunta de Galicia se fixera a cargo da construción e o financiamento da estación de autobuses. O investimento total de todo o conxunto ferrocarril e autobuses serán 50 millóns de euros. E o que facemos hoxe é dar cumprimento ao noso compromiso, non só para financiar na súa integridade, xa digo, son 13,7 millóns de euros para financiar na súa integridade a estación de autobuses, eso, por suposto, imos facer, son 8,5 millóns de euros, pero, ademais, a Xunta de Galicia vaise facer cargo do custo do 40% que vai costar a execución do aparcadoiro da Intermodal. Vai ter 240 prazas, e o 40% do custe son 4,7 millóns de euros que se engaden os 8,5 e fai o total de 13,7 que a Xunta de Galicia aprobou hoxe como a súa aportación ao convenio. Por tanto, aumentamos en 50% o noso compromiso inicial, que era só facer a estación de autobuses, dos que inicialmente se iba a encargar a DIF, pideu a colaboración da Xunta de Galicia e vai a ter aportando casi 5 millóns de euros. A previsión é licitar a obra tanto da terminal como da aparcadoiro antes de final de ano para poder comenzalas a principios do ano, cando a adxudicación, cando se fagan todos os trámites durante a primeira parte do ano 2024, actuando de xeito coordinado, por suposto, cos traballos de estación de ferrocarril que vai facer a DIF, e con isto, aparte de cumprir un compromiso que teñamos con a DIF e co Concello de Lugo, seguimos no empeño convencidos de que o fomento da intermodalidade e o fomento do transporte público vai en beneficio de todos os usuarios e, por lo tanto, en beneficio da cidade de Lugo e de toda a súa área de influencia. E estes son os acordos fundamentais que os adoptamos no Consello da Xunta de Galicia e quedo á súa disposición. Bos días, presidente. Eu tiña dúas cuestións. A primeira é relativa ao bono escolar para o deporte que avanzaba esta semana. Preguntarlle por que a universalidade desta medida sí e a da gratuidade dos libros de texto non. A segunda pregunta é se pode descartar por completo que as eleccións autonómicas se van a celebrar este ano. Gracias. Sí, a primeira pregunta, é certo que había varias opcións, son cuestións diferentes, na nosa opinión. Hubo un bono a universalidade que non era tal, o decía outro día na resposta á pregunta na sesión de control, había que pagar en algunhas etapas de primaria, especialmente polos libros, nese suposta gratuidade universal que había no bipartito. É un sistema que non funcionou ben e nos optamos por outro sistema que, sinceramente, creo que está funcionando ben. E aquí este é un bono similar a outros que xa ten en marcha a Xunta de Galicia, por lo tanto, aquí se aplica a universalidade. Creemos que son sistemas compatibles e non contradictorios. Ao final é unha decisión que tomamos como goberno. Eu me alegro moitísimo da boa acollida, da vin as críticas da oposición, que, por suposto, está no seu dereito e na súa rutina de criticar calquer cousa que se faga, e me quedo coa magnífica acollida que tivo entre moitas familias, entre o sector deportivo, e, por lo tanto, creo que é unha medida na que acertamos e que, por tanto, imos executar, por suposto, un compromiso no vindeiro orzamento. Respecto a outra pregunta, non lle vou a dar ninguna resposta diferente a que veño dando frente á pregunta frecuente que eu entendo durante estes meses. Nos estamos dedicando a gobernar, estamos planificando o que queremos facer. Vai haber un debate desta autonomía, estamos elaborando orzamento, presentaremos, e iso que vamos seguir facendo frente á parálisis evidente que, dende logo, eu percibo no goberno central con tantos pedidos electorais. Aquí en Galicia se goberna e iso imos seguir facendo. Aquí en Galicia, se digo que sí ou que non, pode sacar conclusións nun ou outro sentido. A mellor conclusión é que estamos gobernando, que é o que a xente nos pide, e temos proxectos cara adiante que queremos executar. Bos días. Perdón. Despois de que fora aprobado xa no Congreso o uso de todas as linguas oficiais, onde soubemos que hai un manifesto de diferentes personalidades, sobre todo relacionadas coa cultura e co coñecemento en Galicia, que lle piden á Xunta que reconsidere a súa postura. Vai reconsiderar a súa postura neste asunto. Por outra banda, tamén lle quero preguntar por unhas declaracións de Alberto Núñez Feijóo de hoxe mesmo, que dixo que é unha mala noticia esta aprobación. Está vostede de acordo con esta apreciación? E sobre unha pregunta que a semana pasada quedou sen responder,
Vostede di que agora non é o momento, que esta non é unha prioridade agora mesmo. Quero lle insistir en si pode profundizar cando sería un bon momento para que vostede apoie este tipo de medidas. Gracias. Perdón, a terceira pregunta era... A semana pasada houve unha pregunta que quedou aí un pouco no aire sin contestar, que cando consideraría vostede que sería un bon momento para apoiar este tipo de medidas? Porque di que agora un dos argumentos é que agora non é prioridade, cando sería un bon momento, e se pode profundizar un pouco na súa postura. Sobre o uso do galego. Sí, sobre o uso do galego. Bueno, se me permite, vou facer, espero respostar as túas preguntas, as tres preguntas nunha resposta conxunta, porque, bueno, o tema vai en torno á mesma cuestión, as tres preguntas. Mire, a postura é coñecida. Non, que eu o que estou vendo é que mentras, bueno, vin as reaccións do BNG, mentras nos teñen entretidos con temas de pinganillos e todas esas cousas, estamos vendo o que realmente, primeiro, que non é certo. Sabemos que moito falar de defensa das linguas e cando este tema chega a Europa se ve realmente o que hai detrás, que é un intentar contentar a Puigdemont e, polo tanto, resulta que xa non son todas as linguas iguais e o que importa é a lingua que dá os votos para a investidura. Por lo tanto, eu pediría un poquinho menos de cinismo aos promotores destas ideas, ou senón que conten a verdade, que non ten nada que ver co uso ou non uso de outras linguas no Congreso, sino simplemente conseguir votos para a investidura. Eu volvo a decir que, con todo o respeto e entendendo todas as críticas e todas as peticións, faltaría máis. Primeiro, creo que non temos ninguna dúbida na Xunta de Galicia e a percepción exterior, insisto, admitindo todas as opinións sobre o noso convencemento da defensa e o fomento do galego. Outra cousa é que, mentras está falando destes temas, vou a terceiro momento, a terceira pregunta que vostede me facía sobre o momento, é que neste momento, mentras estamos falando diso, nos enteramos porque o conta a outra parte, porque o Goberno non nos conta absolutamente nada, de que resulta que o precio de investidura son 450.000 millóns de euros, nada máis e nada menos, postos en riba da mesa para empezar a negociar bilateralmente entre o Partido Socialista, que lle interesa moito falar do tema dos pinganillos, e os independentistas catalanes que están vendendo no caro, carísimo, dun xeito absolutamente inadmisible para Galicia, o precio da investidura. Creo que en este tema nos hagamos moitísimo máis, sinceramente. Eu quero insistir nisto, porque é que parece que a oposición, xa sabemos o que lle dixo o Partido Socialista de Galicia, Pedro Sánchez de outro día, fai o que queiras, fai o que haxa que facer, como se non darlle nada a Galicia para darlle todo aos independentistas cataláns. Eu non estou de acordo, e lamento moitísimo que as preocupacións do BNG non lle mova absolutamente nada o que pasou respecto á proposta no Parlamento Europeo. Parece que hai que falar do de aquí, pero non hai que falar do Parlamento Europeo, da postura do Partido Socialista, e, ao mesmo tempo, que a ninguén lle chama a atención na oposición parlamentaria en Galicia que se este falando de darlle 450.000 millóns de euros a unha comunidade autónoma que, dende logo, salirían do que temos que recibir os demais. E creo que iso é importante, e creo que iso é o momento de falar neste momento e do que hai que falar, e, dende logo, que me vou a dedicar, eu o teño clarísimo. Bueno, desde logo, nestes momentos, creo que non é a circunstancia, en ningún caso. Eu creo que todo o que sexa decir o que pasaría sobre este tema, cando está pasando, 450.000 millóns de euros, que nos queren furtar ao resto das comunidades autónomas, dende logo, o momento non é agora. Mas adiante non o sei, neste momento, nin de broma. Sí, por incidir un pouco na pregunta da compañeira, quería saber se vostede comparte con Alberto Núñez Feijóo que é unha mala noticia a aprobación do uso das linguas cooficiais no Congreso e se estaría de acordo en que se recurrise ante o Tribunal Constitucional esta decisión e despois tamén que lle parece que protagonizase un pouco a anécdota do día unha galega, precisamente, Rosa Quintana, que votou a favor. Grazas. Sí, mire, me parece unha moi mala noticia que estemos falando disto, non estemos falando, polo menos dende os partidos que poderían apoiar a investidura, que non lles interesa falar desto e non do precio que van poñer, e nin o Partido Socialista, que non se fale do que realmente vai pasar na investidura se ao final é Pedro Sánchez e se ao final cede a todo, que é deixarnos sin recursos os demais. Por lo tanto, é que non me parece unha boa nova que este sexa o tema central. Eu o vexo así, que xa non, creo que non procede nin analizalo
illadamente, porque analizalo illadamente quere decir que non falamos dos outros temas, e me parece un tema fundamental. Estamos nun momento en que a Galicia se lle pode quitar todo, se non o impedimos. Eu, dende logo, o Goberno da Xunta de Galicia vai facer todo o posible para impedir que se nos quite a nós para darlle os de sempre. Respecto a, dice, se vai recorrer ou non, non escoitei iso para nada e, polo tanto, mentras non este en riba da mesa, permíteme que non me pronuncie, darei a miña opinión, pero é que nin un tema que se plantexara, non escoitei, polo menos neste momento, que se plantexara un recurso contra un acordo que se acaba de adoptar e que, efectivamente, creo que é un tema anecdótico. Estou seguro que a votación de Rosa Quintana, antigua compañera de goberno, foi absolutamente involuntaria e foi un erro. Estou seguro que quería votar outra cousa do que finalmente votou. Presidente, seguindo co tema da lingua, referente ao manifesto que falaba a compañeira, firmado por representantes de distintos sectores da sociedade, un dos puntos o que pedía instaba os representantes galegos no Congreso a que nas súas intervencións no Congreso utilizasen o galego. Entón, a pregunta é se vai ser esa opción que escollan os diputados do Partido Popular. E tamén algunhas das persoas que asinaban este manifesto, como Manolo Rivas, expresaron que sentíanse decepcionados, por decirlo así, como vostede, como presidente de Galicia, non cumpría, según eles decían textualmente, que a súa obriga estatutaria é defender o galego. Incluso consideraban que debería dimitir. Que opina deste tipo de declaracións? Gracias. Ben, a primeira parte da súa pregunta. A medida está en vigor, por lo tanto, creo que ahora mesmo queda a disposición de calquera que queira utilizala, e, dende logo, si todos os diputados e deputadas no Congreso, incluídos os do Partido Popular, os galegos deciden utilizarlo, creo que están absolutamente no seu dereito tamén, os do Partido Popular, xa digo, e eu non vería absolutamente ninguna cuestión de eso. Xa lle gustaría ao BNG seguir monopolizando este tema e que só eles tiveran. Por certo, había a posibilidade, facendo autotraducción, de facelo. O BNG nunca o fixo, que eu saiba. Por lo tanto, agora que é posible, creo que poden facelo todos os diputados e deputadas, incluídas os do Partido Popular. Respecto á segunda parte da súa pregunta, mire, volvo a decir, teño que, é a miña obriga, faltaría máis, respetar todas as opinións. Creo que son respetables, pero non as podo compartir. Creo que eu cumplo co meu deber, teño moi claro que é fundamental que o presidente da Xunta de Galicia defenda o galego. Outra cousa é que en situacións concretas teña unha postura que pode ser non entendida ou non compartida por motivos culturais e moitas veces tamén por motivos e plantexamentos políticos claros. Bos días, presidente. Quería preguntarlle en primeiro lugar por a decisión do Grupo Copo de estudar ou trasladarse a Portugal, sabendo que é unha empresa que ten certa relación coa Xunta, non sei como ve. Preguntarlle tamén polas declaracións de onte de Ana Pontón, nas que dixo que vostede cometeu traición contra o idioma galego. Non sei que lle parece o uso dese termo. En terceiro lugar, onte o Lehendakari Urcullo dixo que non fala con Pedro Sánchez dende xollo do ano pasado. Quería preguntarlle se vostede tivo contactos con el máis frecuentes ou están nas mesmas datas. Con Pedro Sánchez? Sí. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, eu creo que este é un tema que temos que ver con moitísimo coidado, e entendendo que hai un ordenamento xurídico e os dereitos que poidan ter as comunidades de montes, creo que hai que ser moi responsables e pensar que hai industrias que levan moitísimo tempo instaladas tamén neses terreos, que serán moitísimos postos de traballo e as que de repente non se poden cambiar as reglas de xogo dun xeito que ellas faga inasumibles. Por lo tanto, sei que vai haber unha reunión, parece ser, neste caso concreto, pero probablemente as a máis, pero neste caso concreto, no día de mañá, me parece, o agardo que se chegue a un acordo razoable e que se entenda que os dereitos de propiedade non dan dereito de repente a cambiar as reglas de xogo e a facer inasumible ou, cando menos, moi pouco atractivo actividades que agora mesmo se están desenvolvendo en Galicia, creando moitos postos de traballo con total normalidade. Por lo tanto, este é un risco que a mí me preocupa moitísimo e que non debemos tomar ni moito menos a lixeira, nin entender que vale todo e que calquer decisión, calquer proposta que se faga ten que ser asumida e, senón, dá igual que se vaya unha industria. Eu, dende logo, non estou de acordo con iso en absoluto. Respecto ás declaracións da portavoz do BNG, bueno, xa digo, si as grandes palabras, sabemos sempre nas
nos debates do Parlamento todo se pode decir na bancada do BNG, nada se lles pode decir nunca. Isto é unha palabra máis así efectista, tremendista, que non ten nada que ver absolutamente coa realidade. Volvo a decir que eu lamento moitísimo que se entreteñan tanto con este tema, falen tanto dos pinganillos, e non hai unha sola consideración sobre a posibilidade de que se faga unha negociación bilateral inasumible, descomunal, 450.000 millóns de euros, volvo a decir, acaban de decirlo públicamente dende os partidos independentistas que están negociando, e que iso o BNG non lle parezca que con iso imos perder e que non o podemos tolerar. É unha mágoa, igual que falando de traicións, que se vaya ao Parlamento Europeo en que en canto ven unha dificultad decir que xa non son 3 linguas, que a lingua que importa é a lingua que lles vai dar investidura, home, me gustaría saber a lealdade que lles merece, a consideración de lealdade que lle pode merecer o BNG esa actuación do Ministerio de Asuntos Exteriores, do Ministro de Asuntos Exteriores e, por tanto, do Presidente do Goberno en funcións, o cal eu non estou pensando agora se hubo algunha ocasión, tampouco a verdade é que visite moito Galicia institucionalmente, me gustaría que a visitara moitísimo máis, é a última entrevista que tiven con el, máis ou menos longa, que me concedeu e agradecín foi na Moncloa e algo máis dun ano, e dixen que ali falamos de moitas cousas, me dixo que xa moitas cousas, despois non se cumpliu ninguna, por lo tanto, a opinión do señor Urcullu pois me resulta, non me sorprende demasiado, sinceramente. Hola, presidente, buenos días. Para Informativos Telecinco, no sé si tendría la bondad de responderme en castellano. Sí, por supuesto. Voy a preguntar pues lo mismo que mis compañeros, pero bueno, como presidente de la Xunta, nos puede dar su versión sobre si usted apoya la decisión de su partido en Madrid y, bueno, su opinión personal sobre este tema en castellano. Sí, ya dije que en estos momentos creo que hay cuestiones mucho más importantes que se están ventilando respecto a la investidura que el idioma en el que se pueda hablar en el Congreso de los Diputados. Acabamos de oír todas las comunidades autónomas como los independentistas de Cataluña están pidiendo 450.000 millones de euros como base para negociar el posible apoyo a la investidura. Por lo tanto, creo que eso es lo que nos debe preocupar. Desde luego, a mí, como presidente de la Xunta de Galicia, es lo que me preocupa especialmente y no el idioma en el que se hable en el Congreso, y eso desde el enorme respeto y obligación que tenemos en Galicia de apoyar nuestra lengua propia. Pero creo que no nos hace más o menos gallegos defender, pensando que nada más es importante el uso del gallego en el Congreso. Creo que nos hace mucho más gallegos defender que no nos quiten a nosotros financiación, que no nos quiten recursos para dárselos a otros. Muchas gracias, presidente. Gracias. Muy bien, muchas gracias.